Os datos provisionais das capturas na metade de campaña do Libre indican un notable descenso con respecto ao 2016, mentres que nos lombos do Ulla a produción rolda os 90.000 kilos, Cabío e Boido apenas chegan á metade das capturas do pasado ano por estas datas. No Banco da Pobra non se superaron aínda os 40.000 kilos, mentres que no Boido se chegaron a roldar os 60.000. E os dous bancos principales que o ano pasado foron o Boido e máis Cabío, que foron os que sustentaron todo o Libre, este ano, dous desertos. Estes datos non fan máis que confirmar as malas previsións dos mariscadores que levan tempo advertindo da baixa produtividade dos bancos. E só dixen desde o primer día, e o primer día só dixen que esta campaña vai ser nefasta e está corroborando os resultados das capturas. O sea, con dicirche que o primer día xa non collín tope de blanca, imagínate. A vindeira semana, os patróns maiores manterán unha nova xuntanza na Consellería do Mar para abordar a necesidade da mellora na xestión do libre marisqueo. Dende a Pobra seguirán a apostar pola necesidade de repartir estes bancos entre os distintos pósitos para garantir así o seu correcto mantemento e vixilancia. Eu teño clarísimo, eu digo, cantos millóns de metros cuadrados hai tantos, cantos mariñeiros hai tantos, pois ata dividir, é aritmética pura e dura. Tanto divides entre mariñeiros e despois colles a zona máis cercana onde queiran traballar e listo. É que isto é así. Entón, despois vigílalo ti, coídalo ti, como se fora unha autorización marisquea, ábrelo cando queres abrir, seméntalo se queres sementar, límpalo, faslle as actuacións que fas na túa autorización. Pola súa banda, a Xunta defende a necesidade de crear un plan de xestión conxunto entre a Administración e as confrarías, algo que moitos patróns maiores non ven viable pola falla de medios para controlar a actividade.